A primeira incógnita que hai que despexar é as datas, por suposto, e as datas van a ser o martes 11 de xuño ao domingo 16 de xuño. O alcalde foi encargado de despexar as primeiras incógnitas da que será a cuarta edición de Vila García, Cidade do Libro. Coas datas xa marcadas no calendario, a seguinte resposta que buscamos é saber quen nos acompañará este ano. Máis de 25 escritores e escritoras mezclando, dende logo, do panorama máis emerxente, pasando aos autores máis consolidados e, por suposto, con un protagonismo indiscutible de autores galegos. Autores locais, pero tamén tendo unha presencia moi importante pois a literatura galega e os autores galegos. Entre os autores galegos de referencia que se achegarán ata Vila García, Manuel Javois, Manuel Loureiro ou Pedro Feijó. Os escritores emerxentes terán tamén o seu espazo, como é o caso da Vila García Afatorrado, tamén Lúa Mosquetera ou o Premio Nacional de Poesía Ismael Ramos. Tamén, por suposto, un espazo destacado para os autores de proximidade. Anán Abdabalá, co que tiven outra oportunidade outro día este venres de presentar o seu novo libro adicado, dende logo, pois o que está sucedendo a historia de Palestina. Monse Fajardo, Pedro Feijó, Alfonso Armada, Antón Castromil, profesor da Universidade Complutense, tamén pois ten raíces, por suposto, na nosa cidade, Xavier Alcalá ou Noemí Trujillo. O programa complétase con nomes destacados do panorama español como dous premios Planeta, Lorenzo Silva e Javier Sierra ou Ángel Martín, que repite, todo nun formato diferente e próximo que permite aos lectores un contacto máis directo cos escritores. A oportunidade dos aficionados á literatura de poder estar un tempo non limitado a eses 30 segundos que supoñen en moitas ocasións unha simple sinatura dun libro, senón que en este evento pois se realizan charlas que propician que aqueles seguidores dos diferentes autores poidan estar un rato escoitando os seus autores favoritos. O detalle do programa e os distintos horarios de cada unha das visitas darase a coñecer en breve.